Bueno, eu creo que dicir, foi moi claro o ministro de Industria cando dixo que ni máis ni menos que se trata dunha industria e, polo tanto, que ten solicitada unha axuda a través dos PERTES de descarbonización, que os técnicos, e repetimos, os técnicos están avaliando esa solicitude que, como saben vostedes, vai en concurrencia competitiva e se efectivamente finalmente acada esa puntuación precisa, pois efectivamente, como calquer outro tipo de industria, pois otorgaráselle as axudas que poidan corresponderlle. Polo tanto, eu creo que está sendo prudente, estamos analizando non só a declaración de impacto ambiental, sino que se está analizando o resto de documentación. Polo tanto, ese non vamos a dicir moito máis o que dixo o ministro, creo que foi moi claro e además contundente. Cal é a opinión do delegado do rechazo social que está habendo en Galicia? Bueno, a opinión do delegado é que o goberno o que ten que facer é, unha vez solicitada por parte dunha industria ese tipo de axudas, o goberno ten que axustar as súas actuacións conforme á legalidade vixente. Polo tanto, son os técnicos dos ministerios os que van a determinar efectivamente si vai a formar parte desas subvencións que poidan darse ou desas axudas a través do PERTE. Polo tanto, o delegado non pode ter en este caso unha opinión personal, ten a opinión do delegado do goberno que coincide plenamente ao 100% ca opinión do ministro de Industria.